Boas tardes, son Ovidio Leiva, exalcalde do Concello de Santiso. Quero dicir que unha das obras importantes que se fixo neste concello, unha obra moi demandada polos ciudadanos, foi poñer internet, facer que o internet fora asequible para todos os veciños. Para isto, contratamos con Intermás a instalación de dous reemisores que están colocados os dous na provincia de Pontevedra para que nos deñan un mellor a señal. Cubre aproximadamente o 60% do Concello de Santiso. Despois a maiores, pois, bueno, puñemos a fibra óptica nas dúas centrales, pero desde logo nas zonas rurais hai que dispoñer destes dispositivos de wifi, senón moi dificilmente se pode ter cobertura por a fibra óptica, porque as centrales quedan a moita distancia dos ciudadanos e chegan señales con moi pouquinha forza. Intermax Technology, chegamos a ti.